Si da noite pa mañá, dun día pa outro, che aparece unha planta, dame igual que sea de un puerro, unha cebola, un tomate, un pimento, dame igual. Si era unha planta pequeniña e che aparece tronsada, cortada, é unha señal inequívoca de que tes vivindo xusto debaixo dela un gusano rosquilla, un tipo de gusano que, bueno, chámase gusano tronsador. É moi fácil de encontralo e só tes que estar atenta e vouvos a enseñar como encontralo porque eu onte tiña aquí un pimento pequeniño, pero desapareceume, co cal o bicho está aí. Que vos dicen? Este aínda medra un pouco máis e cada día come moito máis, o sea que iba a estar cortando e tronsando pois todo o que houbera aquí no tallo este. Así que cando vos apareza unha plantiña cortada de un día para outro, se unha lechuga, un repolo, dame igual, porque este se fan o mismo con calquera planta, buscadeo, así como o busquín eu, e veredes que está aí, é fácil de encontrar. E penso que aquí teño outro, porque esta plantiña estaba bonita, e bueno, seguro, mira, todo cortadiño. Vedes que está a planta cortadiña? Bueno, pois o bicho ten que estar aquí. E voulo enseñar. Mira, mira onde está. Isto conleva a pérdida absoluta da planta, porque o pimento non volve a germinar. Todo o que corte o gusano tronsador queda totalmente inservible, porque corta a planta xusto pola cabeza e non é capaz de seguir medrando. Pero é tan fácil de encontrar porque lle gusta quedar no sitio onde comeu. E se tes vigilada a horta a diario, daste conta de que unha planta que está comida ten o gusano dormindo aí. Ainda estamos a tempo de sustituíla, pero se deixamos pasar e non o quitamos, vai nos acabar con todo o que teñamos plantado en ese sitio ou en ese bancal. Así que, ollo ao gusano rosquilla.